Moi boa tarde, prezado, ben querido David, señora conselleira, señor conselleiro, director do programa Conciencia, vicerreitora, xerenta do consorcio, membros da comunidade universitaria, no seu sentido extenso, da Universidade de Santiago de Compostela, da Universidade tamén da Coruña, compañeros e compañeras de corporación, autoridades. Eu creo que o primeiro que temos que facer é felicitarnos e parabenizar, neste caso, o director do programa, Jorge Mira, pola capacidade de convocatoria, neste caso dun auditorio que quedou pequeno, diante dunha proposta, a verdade que interesante, que se ven sumar a todas as que o programa Conciencia nos respectivos anos nos ven agasallando, realmente facendo que Santiago de Compostela sexa a capital da ciencia, sexa un lugar internacional onde se poidan poñer a falar xustamente persoas que son investigadoras, persoas que están comezando, persoas que están desenvolvendo as súas tarefas de investigación e xustamente con referentes de calidade en distintos ámbitos científicos a nivel mundial. Eu creo que é unha honra, é un privilexio, así que non só benvidas e benvidos a todas as persoas que estades aquí, senón moitísimos parabéns a Jorge Mira por todo o seu traballo. Estamos absolutamente cheos de orgullo por termos en Santiago de Compostela esta posibilidade e esta proposta. Pero é certo que esta edición este ano é un pouco especial, e aínda mellor se cabe que as outras anteriores das que tanto gozamos. E gozamos porque tamén nestas oportunidades de partir, de escoitar, de ver referentes mundiais da ciencia falándonos, moitas veces descubrimos persoas o seu lado máis humano, o seu humor, descubrimos ao longo destes anos tamén a modestia, descubrimos ao longo destes anos a capacidade para divulgar, porque justamente diso é tamén do que se trata, divulgar esa ciencia, transferila, ser capaces de trasladala ao conxunto desa sociedade que tanto leva investido justamente en ciencia e poder reverter de novo en nós. Pero este ano, como dicía, é un ano un pouco máis especial, porque David Chipperfield non é calquera, é unha persoa que ten unha relación especial con Santiago de Compostela e con Galiza. É unha persoa que leva anos dedicado a facer unha reflexión colectiva sobre a sustentabilidade urbana e territorial e facendo un traballo que non nos resulta descoñecido, porque justamente nesta cidade o arquitecto decidiu situar a Fundación Ría, actualmente nun espazo do Concello, e, ademais, como é sabido tamén, nun futuro próximo vaise trasladar a Casa Ría, un edificio da Virxe da Cerca, ben próximo do lugar onde nos encontramos, e que acollerá tanto a Fundación como un dos estudios do arquitecto. Así que eu insisto que a Universidade de Santiago, en colaboración co consorcio, conseguen con este programa facer de verdade que Santiago de Compostela, como capital do país, sexa un espazo especial de diálogo, de intercambio do coñecemento, e que buscamos que haxa unha maneira de relacionar que nos leve cara ao futuro. Podíamos botar a vista atrás, podíamos mencionar outros exemplos, o proxecto A Cidade Intuída, ese foro de reflexión colectiva sobre a función do espazo público no funcionamento da cidade, esa iniciativa que puxera en marcha hai xa unha década a Oficina da Cidade Histórica e Rehabilitación do noso Concello, que ia justamente destinada a repensar da man dunha serie de arquitectos e arquitectas o territorio municipal a diferentes escalas, desde a cidade histórica, desde o barrio até o rural, a riqueza industrial, a rede viaria, os núcleos de poboación desde unha perspectiva interdisciplinar. E tamén nesta mesma condición de formación, de intercambio de coñecementos, se desenvolveron durante varios anos outras iniciativas, como o Mestrado de Renovación Urbana e Rehabilitación da Universidade de Santiago de Compostela, que naceu a finais da década de 90 como aula de rehabilitación do Consorcio de Santiago. Realmente, o que quero decir é que esta reflexión colectiva feita en conxunto, feita en rede sobre planificación urbana e sobre o modelo de cidade que queremos non é unha novidade destes tempos, leva tempo asentándose entre nós, mas é fundamental, tamén fundamental por algo que comentarei ao final.
Nestes momentos, a todos os retos, a todos os desafíos que debe facer fronte Santiago de Compostela para conciliar a súa natureza de cidade acolledora de milleiros de persoas visitantes ao ano, de cidade patrimonio da humanidade, de capital do país, de realmente o fogar de todas as compostelas e composteláns, que é algo fundamental para facer que estean cómodas, con comodidade todas as persoas que habitan aquí, temos que sumarlle unhas exixencias de que non podemos escapar, que son justamente camiñar cara a un modelo de cidade sustentável, respetuoso co planeta, facerlle fronte tamén a esa emerxencia climática de que tanto temos que, sobre a que tanto temos que tamén falar, conversar, contrastar e planificar para justamente intervir. Por iso estou segura de que o proxecto da Fundación Ría vai contribuir, como tantos outros proxectos que están nesta cidade, a enriquecer este tecido cultural de Santiago e, ademais, esperamos que sexa un activo a hora de establecer sinerxias entre os diferentes axentes que participan na construción social do noso hábitat para configurar modelos urbanos, territoriais e de xestión sustentáveis e xustos, que son aqueles que a nosa sociedade demanda. A incorporación de Compostela a esa listaxe de cidades en que David Chipperfield traballa, situándoa no mesmo plano que Londres, que Berlín, que Shanghai, que Milán, reafirma unha condición de que nos sentimos enormemente orgullosas, esa condición de capital aberta, cultural e creativa. Por iso, eu quero aproveitar xa para rematar en dicir dúas cuestións. Unha, dirixirme a toda a xente nova, ao estudantado, ás investigadoras e investigadores, para dicir justamente que este campo é un campo de enorme interese e de enorme interese para Santiago de Compostela. O ámbito da arquitectura e da planificación do territorio é un campo de investigación amplísimo e importantísimo, salientable, e relacionado con iso. Por que? Porque moitas veces tamén, cando falamos de cuestións que teñen que ver con identidade, con maneira de ser, de facer país, de facer cidade, moitas veces pensamos de maneira un pouco reducionista en temas que son moi relevantes, como a cultura, como a lingua, como o patrimonio, pero a arquitectura é un elemento absolutamente fundamental. Facer arquitectura é justamente planificar, é unha maneira de facer país absolutamente esencial para para camiñar de maneira conxunta e vertebrar o territorio e facer cidade cohesionala. Eses son elementos tamén que nos diferencian, que nos identifican en relación ao resto do mundo. Exactamente igual que, como comentábamos agora, facer a compra é un acto político, ou comer é tamén un elemento constitutivo e fundamental de nós, realmente planificar o territorio é un acto central, fundamental, de que, desde logo, no Santiago de Compostela entendemos que é esencial para deseñar ese Santiago do futuro, esa capital do país que queremos para as próximas décadas. Así que o interese que Compostela e Galiza espertaron nun arquitecto da altura de David Chipperfield nos pode servir clarísimamente de espello e que poidamos ver reflectida na súa mirada, na súa maneira de ver o mundo e de ver tamén a realidade galega de que ele é embaixador no mundo, que iso poida servir para mostrar tamén a ese conxunto do planeta todo o potencial da nosa riqueza territorial, cultural, da nosa riqueza identitaria. Moitísimas grazas a David por estar hoxe aquí connosco, que gocedes dunha noite que estou segura que vai ser máxica para todo o mundo. Moitas grazas. Muy buenas tardes a todos y a todas. Sir David Chipperfield, it's a pleasure to have here in this special ceremony of the Conscience Program. Autoridades, representantes de la Xunta de Galicia, representantes de la Universidad de Santiago, del Consorcio, del Concello, de las otras universidades gallegas, estudiantes. Voy a ser muy breve porque lo más importante es lo que viene después. La alcaldesa ya nos puso en valor la importancia de tener una persona de la categoría de David Chipperfield hoy aquí con nosotros, porque además David es un amante de Galicia. La conoce muy bien, es un amante de Corrubedo y de toda la zona, y bueno, ese amor le lleva a
vivir una parte muy importante del año aquí en nuestra querida comunidad. Por lo tanto, es un doble placer tener a un arquitecto de la categoría de David entre nosotros. Su obra es tremendamente extensa, probablemente la mayoría de los que estamos aquí conocemos solo algunos ejemplos muy representativos, pero teniendo en cuenta además la situación medioambiental, económica que estamos viviendo, es necesario hacer una revolución en el ámbito de la arquitectura, no solo para hacer grandes edificios, sino para trabajar básicamente en la conservación de los espacios, de los ecosistemas, en lo cual David es afortunadamente un gran experto y defensor. Por lo tanto, bueno, es un placer estar aquí. Disculpo la presencia del rector, porque por problemas de agenda no se encuentra hoy en Santiago. Estoy segura que él estaría encantado de estar aquí hoy con todos nosotros. Y sin muchos más preámbulos, muchísimas gracias, David, por estar aquí hoy. Y gracias a todos también por vuestra presencia en este acto. Boa tarde. Benvidos á edición número 44 do programa Conciencia, porque 44 son os visitantes que cumprimos hoxe. E tamén cumprimos 18 anos de vida, que parece mentira, pero son bastantes anos, estamos nunha maioría de idade interesante. Aqueles que seguen o programa, hoxe tivemos un éxito bastante importante, a mágoa que moita xente que está fora non poda entrar. Saben que é un programa que pivota sobre visitas de premios Nobel a Santiago, acollidos pola área que lle sea afín, dende hai moito tempo. Antes, cando entrábamos, víamos un vídeo que proxectaba algunhas das visitas anteriores, pero tamén traemos a persoas que reciben galardóns análogos en matemática, ciencias da computación, e hoxe estreamos a arquitectura. A arquitectura, que é esa disciplina que é un bico entre a arte e a ciencia, ten o seu premio, que é o Premio Pritzker, que se outorga dende 1979. Levan xa 45 edicións. Aí teñen algúns exemplos dos gañadores. Cando un ve os nomes que, están un pouco enchendo o palmarés deste premio, vemos nomes como Norman Foster, Oscar Niemeyer, Frank Gehry, xente que está mesmo na cultura popular que nos sonan, que se nos fan afíns, non? E isto, revela que a arquitectura ten un pulo que vai un pouco máis aló e que sabe penetrar ben na cultura popular. Tamén quero facer fincapé en que a Península Ibérica non lle vai mal. En 45 edicións, houve 4 ibéricos, permítome poñer os españois e tamén os irmáns portugueses, que me parece que son próximos. Xa nos gustaría aos físicos ter ese éxito no Premio Nobel. Sinalo aí a Álvaro Siza, porque a elección deste sitio para facer este acto non é casual. Escóllese porque el foi quen deseñou este edificio que agora está a cumprir 30 anos. Unha cousa que me gustaría era que estuvese hoxe aquí, pero desafortunadamente non pode estar. Tería sido moi bonito traelo. Tamén dicir que, polo que vexo, a arquitectura española e galega goza de bastante boa saúde. Estivemos ver tamén despois, no coloquio final. Simplemente dicir tamén que, estamos aquí, como dicen, para honrar a un premio Pritzker. E é que cando se anunciou este mes de marzo o gañador do ano 2023, para min estivo claro que estaba perfectamente determinada a identidade do vindeiro visitante do programa Conciencia, porque David Chipperfield, que leva xa moitas condecoracións no seu haber, foi nomeado cabaleiro pola raíña británica e membro da selecta orde dos compañeiros de honor, esa orde que solamente son 65 persoas do Reino Unido vivas, ten unha vinculación con Galicia
moi coñecida por moita xente. É que el fai gala de ser casi medio galego alá onde vai. Eu, cando preparaba un pouco esta visita, pensaba que a mellor era que eu dicía a estar por aquí, porque, estamos en Galicia, para caer ben, pero que vexo que incluso nos medios internacionais non ten ningún tipo de reparo en dicir que el tamén é medio galego, que ten un bar en Currubedo, e, polo tanto, se unha persoa gana o premio Pritzker e é de Currubedo, hai que traerlo para aquí, para isto, non? Por certo, temos aquí a conselleira de Política Social, que ela, é de Ribeira, sabe ben do que lle falo, porque, é unha zona, teño que ir ali un día a ver como está iso, non? En cada caso, o caso de David Chipperfield era bastante claro. Ao programa Conciencia ten que agradecerlle moito a moitísimas persoas que fan posible que este programa sobreviva. Neste caso, no caso de Chipperfield, teño que agradecerlle, como non, a Fundación Ría, a Manuel, a Inés que andará por aí arriba, a Adrián Capelo que tamén está por aí, todo o persoal da USC, Olga, a directora da Oficina de Congresos, que tamén andará por aí, Mario, os traductores, María Raimóndez, o seu colega, a xente de prensa, como non, por suposto, ao Consorcio de Santiago, señora presidenta do Consorcio, está aquí a señora Xerente, que me consta que é unha gran valedora deste programa, xa temos 18 anos, co cal, xa somos maiores de idade, que exista un plantel de autoridades tan amplo que hoxe, en certo modo, desborda o que normalmente nos visita, demostra algo. Polo tanto, moitísimas grazas a todas as persoas que fan posible este programa. A parte de facer o acto, o programa Conciencia ten encerrado en sí mismo unha especie como de homenaxe ao convidado. O programa Conciencia, como dixo a señora presidenta do Consorcio, a alcaldesa, é un programa de comunicación científica, pero é un programa que busca tamén dar unha especie como de homenaxe á figura que invitamos, tamén pretende dar un recoñecemento á área de coñecemento que lle é afín en Galicia e, por suposto, tamén intenta visibilizar esa área. Cando é posible, buscamos sinerxias da maior altura posible. E ocorre que no que é o premio Pritzker, no ano 2020, foi a pandemia, entón a cerimonia daquel ano non se puido facer en presencial, e fixeron a cerimonia virtual. Entón, a partir daquele momento crearon como unha pequena tradición, que foi como unha especie de cerimonia virtual, con un vídeo que preparan, e esa idea pareceu-nos moi interesante, porque o programa Conciencia sempre que pode fai ese tipo de sinerxias. Por exemplo, no ano 2018, coa Fundación Nobel, tivemos o honor de acoller unha dos capítulos da Nobel Prize Inspiration Initiative, coa visita de May-Britt Moser, Premio Nobel de Fisioloxía ou Medicina, un momento bastante recordado, que foi todo un éxito. De feito, mesmo algúns dos diálogos que adoitan facer tivo lugar aquí, co propio director da División de Comunicación da Fundación Nobel. Para nós foi todo un orgullo, e tamén para nós, hoxe, vai ser un orgullo facer unha especie desa ceremonia virtual. E é que imos proxectar un avance do vídeo que recolle a ceremonia presencial que tivo lugar na Ágora Antiga de Atenas en maio deste ano. Unha ceremonia espectacular, van a ver agora como estaba de bonita, nese vídeo, que é un vídeo que dura 13 minutos e pico, é un vídeo que, en certo modo, se vai hoxe a preestrear aquí, preestrearse, porque hai unha serie de cidades no mundo que van a facer algo parecido ao que nós estamos a facer hoxe. Nomeadamente, Berlín, Londres, en Europa, Santiago de Compostela e Venecia, e tamén Seúl, Shanghai e Nova York. A ninguén se nos escapa que, ainda que Santiago, a alcaldesa, é un sitio moi importante, é máis pequeno que Nova York, que Berlín e que esas cidades, pero, a todos chegaremos, vale? Está aí o señor conselleiro de Facenda, que, se medramos tanto, ben, non? Entón, vai ser un acto, creo que bastante bonito, unirnos a eso. Quero agradecerlle a Fundación Hyatt, que é a que convoca o Premio Pritzker de Arquitectura, por darnos esa posibilidade de sumármonos a esta estrea que se vai facer xa completa e aberta o vindeiro 14 de novembro. Entón, sen máis, vamos a baixar as luces e imos a proxectar o vídeo da ceremonia do Pritzker. Gracias. David Chipperfield's architecture is a timelessness, it's a beauty, it is elegant, and it is
really warm and welcoming. I was impressed by the attention to detail, by the Impresionoume a atención ao detalle, a conservación da sustancia do existente, mas tamén coa integración desa sustancia, desa esencia, nun novo deseño, nun deseño novidoso. Coido que as súas calidades teñen que ver coa arquitectura que vai á base da forma, da luz, non algo transitorio, unha cuestión de estilos transitorios, pasaxeiros. Por iso é tan difícil de clasificar estilísticamente, digo isto tamén como cumprido. welcome. Benvido, benvidas, benvidos á cerimonia virtual do Premio Pritzker. A democracia non está en todos os lugares, como ben sabemos. Mas, ainda así, independentemente de calquera modelo ou ideoloxía predefinida, queremos abrazar esa idea da democracia como participación, como implicación, para reconfigurar o mundo que habitamos, tanto como arquitectas, arquitectos e como clientes. A democracia é a posibilidade de que todas as persoas que estamos practicando arquitectura, independentemente da idade, do xénero, que podamos acceder ás ferramentas da profesión, que nos sintamos representadas, que espallemos ese espazo común. En este período, neste momento, onde lle demos o premio Pritzker 2023 a David Chipperfield. El pasou toda a súa vida, tanto profesional como persoal, creando pontes para alén das fronteiras físicas e arquitectónicas. Se tivese que utilizar unha palabra, sería clásico. Penso que é moi refrescante, unha presenza moi sólida no traballo contemporáneo. Wonderful. É maravilloso. Encaixa moi ben que celebremos a David Chipperfield nun edificio como este, con este carácter desa beleza temporal que tanto caracteriza a súa propia obra. David Chipperfield's work. A obra de David Chipperfield é tan elegante, tan sutil, que coido que no fondo é o que queremos sempre que sexa arquitectura. Non precisamos que haxa esa usadía sempre visible, esa ostentación. Precisamos tamén esa visión clásica. David é fundamental como arquitecto. E tamén é un constructor con moitas capacidades e un deseñador con moitos dons. É un placer ser a mestra de cerimonias desta cerimonia que honra un individuo que configurou o mundo físico, a nosa paisaxe física. Se ben coñecemos a influencia do mundo antigo na cultura contemporánea, pois a chegada do Premio Pritzker a Grecia neste momento tamén marca algo animoso para o noso país. David Chipperfield é un dos maiores arquitectos vivos no mundo grazas á súa capacidade para unir os principios modernistas cun sentido e unha sensibilidade histórica. No momento no que o mundo busca ese pensamento visionario sobre como podemos facer fronte aos desafíos existencial do cambio climático, Sir David, co seu pensamento, ofreceunos algo que une as convencións e a innovación sustentable para marcar o camiño cara a un futuro sustentable. Eu diría que a primeira palabra é modesto. A súa obra é modesta, brillante, pero na superficie
moitas veces parece simple, semella simple. Esa é a segunda palabra, simple. E a terceira palabra é estable. É algo que durante moito tempo mantén a calidade do traballo durante moito tempo. Creo que podemos aprender moitísimas cousas de David Chipperfield. É un arquitecto completo, total. Sempre o admiraba. Tamén a súa capacidade de dar a solución correcta no momento correcto, dunha maneira moi racional e con moita comprensión. Ten esa capacidade de responder exactamente na medida xusta. E penso que esa é unha das cousas máis importantes que podemos aprender do ser David Chipperfield. A historia da arquitectura ten moitísimo coñecemento acumulado, de xeito que podemos crear entornos construídos. O tempo tamén aparecen novas preguntas que non se poden contestar con respostas antigas. Entón, ese conservadurismo e o progresismo son o tipo de forzas que amosa a beleza da obra de vostede. Vostede foi capaz de chegar a unha negociación destes dos elementos con calma e persistencia. Unha e outra vez, vostede combina estas dúas forzas. A súa arquitectura semella simple, pero que carai é moi complexa. Ao longo dos anos, David Chipperfield foi desenvolvendo a súa propia linguaxe arquitectónica fronte pois os cambios de as vagas de gusto, modas, e creou un espazo perfecto para a arquitectura. Sir David é un arquitecto do tempo, do espazo, no que cal viven todas as imaxes, como sabe o xurado. A súa obra está caracterizada pola elegancia, pola restricción, pola permanenza. Mesmo cando Sir David busca ese diálogo sempre entre o antigo e o contemporáneo, nunca é unha persoa autocentrada, sempre interroga a localización para a cal deseña, aos povos, as persoas e a súa experiencia histórica. E aínda así, ao mesmo tempo, tamén para cada proxecto trae un individualismo particular que funde o histórico e o contemporáneo para poder convivir na comunidade na que se sitúa o seu traballo. Sir David, gustaríame pedirlle que se achegase. I believe that Coido que unha das súas maiores calidades é a restricción. É un clásico sen ser clásico, combina elementos que penso que é un dos poucos arquitectos que pode combinar. Na arquitectura de David Chipperfield fala da desigualdade social, pois no seu contido fai museos, yates ou o que sexa, pero tamén fai casas de pisos, moi distintos tipos de edificios. Cada un ten o aspecto que debe de ter para que ninguén se confunda. Son espacios que poden usar moitas persoas de distintas clases sociais. Recibir este premio é unha grande honra e non podo ocultar o placer de recibilo. Aínda que estou contento de recibir este recoñecemento, son consciente de que este recoñecemento se basea tamén nos talentos de outras persoas, de moitísimas persoas. A práctica arquitectónica non só depende do tempo, senón tamén da colaboración entre individuos. Para min é un placer ver a intelixencia dunha nova xeración que traballa baixo o teito protector da nosa oficina de arquitectura. É importante esa innovación, esa asignatura recoñecida, pero é importante que entendamos que os arquitectos teñen que tomar postura frente aos valores prevalentes. Se só vemos a arquitectura como un logro de creatividade,
afastada das preocupacións da sociedade, podemos pensar que a arquitectura é algo único, especial. Ou é obvio dicir que a arquitectura non funciona de forma independente, senón que o que ten que ter un propósito común, unha implicación, un proceso de transacción que ten que dar significado ao seu logro físico e estético mediante a relevancia social. Temos que facernos preguntas importantes sobre como planificamos non só as nosas cidades, senón tamén o contexto, a contorna. Non podemos obviar que a arquitectura na que estamos, a construción e o desenvolvemento é unha das que máis contribúe ao cambio climático. Se seguimos construindo no xeito habitual, non é só insustentable en canto aos recursos, senón tamén que manifesta unha falla de vontade a hora de pensar que podemos crear unha contorna máis sensible para as vidas das persoas e non só centrarnos no conforto individual dos afortunados. Neste mundo temos que centrarnos nos desafíos da desigualdade. Os logros arquitectónicos da arquitectura sen ese contexto ten menos significado. Estou convencido de que a situación actual ofrece un incentivo e un mandato para realinear as nosas prioridades cara aos desafíos máis importantes, sobre todo poñendo énfase nos desafíos ambientais e no tema da sustentabilidade e da desigualdade social. Temos que comprometernos cada vez máis coa idea de que a arquitectura ten que ter un propósito e que a comunidade da arquitectura ten que ter un papel tamén na maneira en que planificamos o noso futuro. Moitas grazas. Hello, David. Hola, David. Parabéns. Sir David, congratulations. Congratulations, David. Well done. Congratulations, David. It's a great thing to be here today with you and your family. David, congratulations. Congratulations, Sir David. 祝贺你，大卫爵士。 Congratulations for winning this wonderful prize. Congratulations. Félicitations, David. David, to you and your team. David, parabéns. Congratulazioni, David. Bravissimo. Congratulations, Sir David. Congratulations, David. Congratulations, David. Wonderful. Sir David, congratulations. And welcome to our family. Boa tarde. Amigas, amigos, autoridades, queridos e estimados compañeiros e compañeras, estimada organización particularizada en Jorge Mira, estimado David Chipperfield, estimada Evelyn. Buenas tardes. Good evening. Miñas donas, meus señores, hoxe reunímonos aquí para render homenaxe a un arquitecto cuxo nome resoa en todo o mundo do deseño e a arquitectura, David Chipperfield. A súa carreira exemplar e o seu enfoque diferencial na arquitectura merecen a máis alta laudatia. E eu, director da Escola de Arquitectura de Galicia, teño a enorme honra e a enorme responsabilidade de facela a invitación de David Chipperfield. Agradezco enormemente esa invitación, que entendo que Chipperfield cursa e é o director da Escola de Arquitectura de Galicia. Entendo que é un áceno amable e cariñoso cara á Escola de Arquitectura de Galicia, ese país no que Chipperfield enraizou e ao que lle mostra un nítido afecto.
nesa escola Chipperfield, atopou e seguirá atopando sempre un espazo amigable e afectuoso, como é tamén este foro universitario no que nos atopamos. Inicio esta laudatio que en certa maneira xa é redundante con respecto de algunhas cousas que se dixeron aquí, tanto no vídeo como por parte das persoas que interviñeron antes que a min. Inicio buscando un espazo levemente original, que é explicarlles a todas e todos ustedes que proceden do ámbito científico cal é a relevancia do premio Pritzker e por que é entendido este como o Nobel da Arquitectura. O Pritzker, é ampliamente considerado como o premio máis prestixioso no campo da arquitectura. Celebra a excelencia no que facer arquitectónico. Iso lles proporciona a quen obtén o recoñecemento e o respeto na comunidade da arquitectura e o da sociedade en xeral, como proba esta platea hoxe desbordante. Alén das súas cualidades intrínsecas, o premio é relevante por canto contribúe ao recoñecemento da arquitectura como unha disciplina artística e científica de primeira orden. E digo ben, científica e artística, como xa se quedou explicado. Destacando a arquitectos e arquitectas talentosas, o Pritzker axuda a elevar a arquitectura a un estatus moi alto, que non sempre é recoñecido polos promotores da arquitectura, que con moita máis frecuencia da debida ven nela non só unha disciplina que organiza nin máis nin menos que o hábitat humano, senón unha mera actividade económica coa que obter lucro. Por outra banda, o premio constitúe unha fonte de inspiración para arquitectas e arquitectos do mundo inteiro. Quen recibe o Pritzker devén automáticamente en un modelo a seguir para xeracións futuras, se non o eran xa antes da premiación, como ocurría no caso da obra de David Chipperfield. Os logros dos premiados inspírannos os arquitectos e as arquitectas, especialmente os máis xoves profesionais, e impulsan ao estudiantado a esforzarse por alcanzar a excelencia e a innovación nos seus propios traballos. Isto sucede nas escolas de arquitectura de todo o mundo, acentuándose naquelas por onde David pasou, como sucede na que eu dirixo na Coruña, onde a súa mensaxe aínda ecoa desde aquela visita que nos fixo en febreiro, unhas semanas antes de recibir tan merecido recoñecemento. Alí seguimos esperando por unha e moitas máis visitas. Ese interés, ese desexo de volver a encontrarnos con David, que estou seguro que é común e extensivo a todas as academias do mundo, é así, porque a academia vemos en Chipperfield un vector de ideas e de enfoques innovadores nunha disciplina na que son moitos máis frecuentes o ruído, os fogos de artificio ou as concesións ao mainstream que os discursos sosegados, calmos e racionais como os seus. O premio concedido a Chipperfield ten unha especial resonancia para quen traballamos en Galicia. Este fogar de Breogán, tan afastado dos lugares de decisión do mundo, pero onde facemos tan boa arquitectura e temos tanto aprecio polo noso territorio. Chipperfield convértese así no noso premio Pritzker. Chipperfield vai nos permitir subirnos sobre os seus ombros de xigante no empeño común por alcanzar o maior reconocemento institucional e cidadán da arquitectura como disciplina esencial que é para construir o hábitat humano, como dixen anteriormente. En resumen, o Pritzker de arquitectura é relevante porque honra e destaca a excelencia na arquitectura, inspira futuros arquitectos e arquitectas, promove a innovación, internacionaliza a disciplina e, en último término, ten un impacto positivo na entorna construída. Chipperfield achéganos todo eso e fainos desde aquí. Que fixo David Chipperfield para facerse acreedor do Pritzker? David
é ampliamente recoñecido e respetado na comunidade arquitectónica global. Acabámoslo de ver nas palabras dos premiados e premiadas anteriores. Algúns dos méritos e cualidades que contribuíron á súa alta reputación na arquitectura refírense á súa enorme capacidade para elaborar diseños sobrios e atemporais que visten aos seus edificios desa recoñecible e singular estética concisa, limpa e elegante e eu diría que tamén atemporal. Outro dos trazos distintivos do seu traballo é a habilidade para diseñar edificios que se integran armoniosamente no seu contexto, respetando a historia e a cultura do lugar, mesmo en contextos nada motivadores. É tamén un profesional con un excelente oficio, o que se aprecia na calidade material da súa obra, resultante dunha extrema e rigurosa atención ao detalle, o que dá como resultado edificios duradeiros e moi ben executados. Esta é a súa práctica, a grandes riscos, común, teño que dicilo, a todo tipo de proxectos e de localizacións, xa sexa un enorme museo, unha fermosa galería de arte, edificios residenciais, comerciais ou culturais, xa se atopen nunha cidade histórica como Veneza, unha megalópoli asiática ou sudamericana, ou nun pequeno pobo, mesmo aínda que ese pobo perdese unha parte dos seus acenos de identidade, como é o caso de Corrubedo. Demóstrase así a versatilidade de Chipperfield, profesional extraordinario, capaz de sair airoso de calquera misión que se lle propoña. Chipperfield desempeñará un exitoso papel activo na promoción da cultura arquitectónica. Pritzker non deixa de ser o cumial dunha carreira previamente balizada por moitos outros recoñecementos antes mencionados, recoñecementos que non só lle damos ás persoas que usamos os seus edificios e os visitamos, senón que lle dan tamén ás institucións do mundo inteiro, académicas e culturais. Estes son algúns dos méritos e cualidades que contribuíron a cimentar a reputación de David Chipperfield como un dos arquitectos máis destacados da arquitectura contemporánea e que agora, desde marzo de 2023, recibe o Pritzker. Mais aló do enorme conxunto de cualidades que adornan o seu traballo profesional e que moi abreviadamente acabolles de presentar aquí, querolles agora falar do que fai Chipperfield desde que se afincou entre nós, alá en Corrubedo e moi pronto aquí en Compostela. En verdade, Chipperfield construiu poucos edificios en Galicia, só a súa magnífica vivenda unifamiliar en Corrubedo. Con todo, Chipperfield construiu aquí algo que xa é enorme. Construiu coñecemento e creou un estado de opinión. Tamén diseñou o dispositivo co que analiza a nosa terra e co que avanzou xa algunhas propostas. Ese dispositivo é a Fundación Ría. Chipperfield e a Fundación Ría xeran coñecementos espaciais e ambientais que pretenden atender e coidar as paisaxes da nosa terra. Isto permítelle ter voz aquí entre nós, xunto a nós, sobre a preservación da nosa paisaxe, sobre o futuro da nosa actividade agrícola, sobre a arqueoloxía e tamén sobre os conflictos e retos territoriales. Gústanos telo cerca, pois a súa compañía, como dixen, permítenos crecer. Entendo tamén que dunha maneira recíproca. O proxecto de Chipperfield crece connosco pois unha parte do talento que emprega, fiel ao seu compromiso social e talento local, formado maioritariamente na Escola de Arquitectura de Galicia. E isto faime de sentir un enorme agradecimento e un moi estimado respeto polo seu traballo. Achegándonos ao momento en que debo cederlle o atril a David Chipperfield,
Debo advertirlles brevemente acerca do que van a ouvir a continuación. Non coñezo o contido exacto das súas palabras, pero podo vaticinarlles que o que vostedes hoxe van escoitar aquí non lles vai deixar indiferentes. Os que poidan visitar as obras do personalmente Pritzker en Berlín, Valencia, México, Shanghai, Londres, Corrubedo, deben saber que aqueles espacios os van a emocionar profundamente. Entenderán que aquelas obras tan ben construídas, con esa linguaxe atemporal, con esa funcionalidade brillantemente resolta, vai nos sobrevivir e que en algún momento se integrarán na historia da arquitectura. Ese é o legado material de Chipperfield. Estou seguro que vostedes compartirán conmigo a idea de que a contribución de Chipperfield á arquitectura é incomparable e o seu legado construído perdurará e continuará inspirando a futuras xeracións de arquitectas e arquitectos. Mas hai tamén un legado intelectual que é o que hoxe van percibir nas súas propias palabras. E este é a súa visión do mundo. Nesta laudatio breve, emocionada, explorei a obra dun brillante arquitecto con un impacto incuestionable na cultura arquitectónica. Pero antes de irme, debo advertirlles que están vostedes tamén ante unha personalidade excepcional. Unha personalidade que nos anima a construir un mundo mellor, con criterios sociais inclusivos e sustentables, respetando o lugar de todas as cousas que estaban no mundo antes que nós, atopando preto de nós as mellores solucións para as nosas necesidades de hoxe e de mañá. Xa sexa todo isto para construir en Venecia, para seguir construindo Venecia, para acompañar ao fogar de Breogán no seu desenvolvemento económico e social, para devolverlle a vida a un edificio arrasado pola barbarie da guerra, ou para montar un maravilloso bar no Porto de Corrubedo, onde ofrecernos as mellores rabas do mundo, traídas á terra polas mans amigas das súas xentes. Señoras e señores, antes de pasarlle a palabra de Chipperfield, debo pasarlle a palabra a outro xenio de arquitectura, ben amigo de David, Manolo Gallego, que hoxe debería estar no lugar onde estou eu, que sin embargo, non pode estar aquí, pero quere enviarlle unha breve mensaxe de agarimo e respeto a David. Por favor, ese vídeo. Mi más sincera felicitación por el merecido reconocimiento que se te hace. A través de tu arquitectura has demostrado con sensibilidad sentir el paisaje de esta tierra. Tu intensa relación con Galicia te abrió el camino para su conocimiento. Te animo a que te acerques a la otra gran construcción cultural colectiva, que es el lenguaje, leyendo a los poetas de Galicia para descubrir cuáles son sus sentimientos más profundos y cómo los expresan. Ben, sentidas palabras de Manolo, a quien todos desexamoslle o mellor. Nada, ahora sí, miñas donas, meus señores, estimadas amigas, estimados amigos, é o momento de David Chipperfield, Premio Pritzker 2023. David, it's your time. You must be bored. Debedes estar xa aburridos de escoitar falar de min. Sempre me sinto un pouquiño fraude cando me botan tantas flores. Síntome un pouquiño impostor falando nunha conferencia científica ou como arquitecto. Moitísimas grazas polo convite. Moitísimas grazas por esas palabras tan cariñosas. Recibir o Pritzker foi unha oportunidade, unha honra, mas tamén foi unha oportunidade para reflexionar sobre estes 40 anos de carreira profesional e tamén para reflexionar sobre o xeito en que a profesión e, en certo sentido, o mundo foi cambiando
ao longo destes anos, deste tempo. Vou falar un chisquiño disto. Estes cambios, estas mudanzas, foron significativas e profundas e coido que afectan o xeito no que todas as persoas temos que pensar na nosa contorna, no medio, e como arquitectas e arquitectos temos que pensar sobre como funcionamos e que papel ten a arquitectura e a planificación, cal debería ser o seu papel no futuro. Nos meus 40 anos de traballo fun testemunha dun grande cambio nas prioridades, un cambio moi visible, foi un cambio que se pode definir como, ou describir como un cambio de pasar da importancia do sector público, como contrataba as obras e como que configuraba o noso mundo cara ao sector privado. O sector privado como a maior influencia na maneira na que se configura o noso mundo. Este foi un cambio tremendo e falarei del. Mas agora penso que estamos ante un cambio máis significativo de que o que vamos ter que dar tendo en conta os dous desafíos da nosa era, do noso tempo, a desigualdade social e as cuestións ambientais, a degradación ambiental. Así que estes son os temas dos que vou falar. Se cadra xa se falou abondo do Pritzker, non sei isto como funciona, a ver, é sobre Galicia. Pero así como anécdota, para contarvos un contiño, cando me dixeron, me comunicaron que me deran o Pritzker, pois tiña que manterse en secreto uns 2-3 meses, pero algunha prensa xa tiña a posibilidade de facerme entrevistas. Unha persoa da prensa británica dixo: espero que celebremos no teu bar. E dixenlle que non creo que ninguén co Rubedo vai a saber o que é o Pritzker. Eu non agardaba que iso fose ser así, pero, bueno, pois curiosamente, 2 horas despois do anuncio, chegou un equipo de xornalistas fora do bar que me viñan buscar. Chamaron por teléfono as cociñeiras, veña a chamar os camareiros e camareiras, que é isto do Pritzker? Teño que dicir que a BBC nunca mencionou ningunha vez o Pritzker, pero na Voz ou nos xornais galegos, na miña vila, sí que se falou moito do tema. Así que iso sí que foi unha honra moi importante que se me recoñecese con esta xenerosidade. Fomos afixendo a idea de que a arquitectura se identifica polos edificios, que os arquitectos e as arquitectas pois construen a súa carreira profesional, basean a súa reputación neses deseños brillantes de edificios. Xulgamos a arquitectura cada vez máis, precisamente por eses edificios, por eses momentos únicos e especiais. E eu sí que teño aproveitado este proceso. Mas temos que lembrar que eses momentos únicos realmente só representan unha parte moi pequeniña do noso contexto construído, do noso medio construído. Non ouso ni sequera calcular o pequeniño que é, en termos porcentuais, mas o contexto que menos afecta o medio son os edificios nos que vivimos, a rúa na que vivimos, as escolas as que van as nosas crianzas,
os edificios que están aí na nosa vila, na nosa cidade, os espazos públicos, eses son os lugares que habitamos e nos que a arquitectura e a planificación ten o papel máis importante que desempeñar. Está claro que eses momentos únicos son singulares, son importantes, pero non poden sustituir a importancia da contribución que a arquitectura e a planificación deberían ter cara a un entorno máis global. Eu tive a fortuna, ao longo da miña carreira profesional, de traballar en moitos proxectos moi interesantes, tamén en circunstancias moi diversas. A reconstrucción do Museo do Neues Museum en Berlín foi un proxecto do ano 97. Era un proxecto a 12 anos que requiría a reconstrucción dun edificio en ruínas que quedara así dende a guerra na parte oriental da cidade, que despois da reunificación alemá, da reunificación da cidade de Berlín, volvía a traer a atención. Era un proxecto que implicaba non só unha serie de cuestións técnicas, uns tremendos desafíos técnicos en canto a súa reconstrucción, senón tamén un desafío intelectual en canto a como facelo, cal debería ser a natureza desa restauración, desa reconstrucción dun edificio que estivera en ruínas case 50 anos. Ademais, tendo en conta que eran unhas ruínas derivadas dos momentos máis traumáticos do século XX, mas tamén había unha parte que tiña que ver coas cuestións emocionais e colectivas. O edificio era simbólico, e xa que logo todas as persoas de Berlín tiñan unha opinión sobre como debería restaurarse. No noso caso, adoptamos unha actitude bastante concreta. Era que eu non quería recrear, facer unha copia do edificio orixinal, quería protexer o que sobrevivira, facer máis ben como unha pintura da Última Cea. Non poñemos aí as caras que faltan na Última Cea, non lles volvemos poñer os brazos ás esculturas gregas que os perderon. É unha actitude lexítima, cando falamos da restauración de arte, de esculturas, de pintura, pero é complicada cando falamos da arquitectura. Provocou protestas, moita prensa. Creo que houve 300 artigos que se foron publicando sobre este proxecto ao longo deses 12 anos. E a xente de Berlín ás veces tiña unha certa ansiedade, outras veces estaba moi enrabechada pensando en como ia ser o resultado do proxecto. Na parte esquerda vemos un póster que se queixaba do proxecto, que dicía: non preferiría vostede isto, o edificio como era antigamente, ou ese horror, esa cousa horrible que propón Chipperfield? Se me facían a min a pregunta, eu prefería tamén o de arriba, claro, pero tiña que explicar que o de arriba xa non estaba dispoñible, perdérase, polo tanto non se podía volver copiar. Isto é bastante complicado de explicar a un país. Precisou de moitísima colaboración. O que era importante para min neste proxecto non era necesariamente o propio resultado, senón máis ben o proceso.
Poden imaginar que levar adiante un proxecto tan complexo na burocracia alemá con cartos federais pois implicaba unha tremenda complexidade. Este non é un proxecto que poida facer un arquitecto por moi listo que sexa e co seu equipo no estudio, senón que require colaboración, comunicación, implicación, participación e creamos unha cultura de participación. A imaxe da dereita amosa esa cola de 6 horas. A xente estaba aí 6 horas agardando fora do edificio cando foi a inauguración. Por fortuna, pois foi moi ben recibido. Entretanto, pois tamén recibiu unha moi boa recepción. Pero o motivo polo que falo deste proxecto é porque este proxecto foi para min unha lección sobre a importancia da colaboración, a importancia de explicar, a importancia das ideas. Algo que é bastante obvio na arquitectura é que é algo que ten que ter unha resonancia social. A arquitectura é para as persoas. Polo tanto, cando as berlinesas, os berlineses se axitaban tanto con respecto a este proxecto, pois había moitas amigas e amigos que se desculpaban ante min. Os meus amigos además, sentímolo moito que haxa tanto debate sobre este proxecto. Eu sempre lles dicía, pois a mí parece unha cousa estupenda. Se queremos que a xente se interese pola arquitectura, non nos podemos despois de decepcionar cando lles interesa a arquitectura. Ben, pois nese sentido diría que foi unha experiencia profunda. Cremos que a arquitectura é importante. Non temos que sobreestimala, mas tampouco subestimala. Ten a capacidade de configurar, de dar forma ás actividades colectivas, sociais, humanas. Todo o mundo aquí coñece este edificio, está aquí a menos de 400 metros, a Praza de Abastos, o mercado. Para min é unha colaboración perfecta entre o hardware e o software. É un espazo social fantástico e tamén un espazo comercial, o cal é un lugar onde imos marcar, é un lugar onde se celebra tamén a dimensión social da vida diaria, da vida cotiá. E aí é onde a arquitectura pode ser tan potente. Así que este é unha especie de mensaxe sobre a importancia de onde que construímos non só afecta a calidade da nosa contorna, senón tamén a calidade das nosas vidas. Gran parte do patrimonio que nos rodea testemunha do potencial da arquitectura para crear beleza e expresar as preocupacións colectivas de protección, comodidade e comunidade. Aí é cando a arquitectura rende, cumpre, aproveita as súas oportunidades e cumpre as súas responsabilidades. O século XX foi un século de cambio de visión. Os arquitectos, arquitectas, a xente de planificación urbanística ou territorial imaginaban novas ideas, novas formas para a cidade e querían representar as cuestións industriais, o cambio social, industrial, técnico, de crear un mundo novo. Os resultados da planificación da posguerra europea foron un pouquiño variados, pero ao final acabaron sendo unha excusa ata certo punto para que se crease esa sospeita popular sobre os resultados da planificación contemporánea. Todo o mundo coñecemos os erros que se cometeron, mas ao mesmo tempo tamén houve solucións interesantes.
Malia eses erros, sí que temos que dicir que había un ideal social, de algún xeito. Sen dúbida, en Inglaterra, no momento en que chegamos ao final dos anos 70, aos anos 80, esta idea, este experimento parecía moi negativo. Co goberno de Margaret Thatcher, pois sí que se fixo un desmantelamento consciente nese sistema público, desmantelaron as oficinas públicas, tamén os estudos de arquitectura públicos. A transformación que se deu despois dos anos 80, de alguna maneira, ten que ver con isto, con esa falla de confianza, esa perda de confianza no Estado, e, por outra banda, unha especie de confianza no mercado. Sen dúbida, no mundo anglosaxón, en Londres, nesa época de Margaret Thatcher, a filosofía de Margaret Thatcher era a do libre mercado, que o libre mercado era máis eficiente que o sector público a hora de ofrecer resultados. Aquí temos unha imaxe de Londres, do meu estudo de arquitectura, o meu antigo estudo de arquitectura. Aquí vemos como os investimentos mundiais configuran as nosas cidades. Estas torres non se construen porque queremos que Londres teña este aspecto, non se construen porque pensemos que melloran a nosa cidade. Construen os banqueiros que fan cartos. Esa é a optimización do valor do cadastro, é a explotación do valor catastral, que é unha prioridade privada. Non temos ningunha dúbida ao respecto de que o sector privado produce enerxía, produce riqueza, mas ao mesmo tempo penso que chegamos ao punto no que entendemos que o sector privado non pode deixarse ceibos neste contexto. Temos que pensar como regulamos, en como atopamos vías para poder utilizar esa enerxía que ten o sector privado, mas con certos límites. Ben, para min, esta é unha cuestión moi importante. Nos últimos 30 anos fomos testemunhas de como unha actitude, ou como fomos testemunhas dunha actitude pasiva cara á planificación. A planificación urbanística viuse como unha inimiga do investimento. Londres fixos unha contorna, digamos, moi laxa en canto a planificación para promover o investimento. E esta é unha cuestión que temos que reconsiderar. Se non planificamos e deixamos, non facemos un ordenamento e deixamos as cousas ao mercado e as forzas que tampouco son parvas. O mercado é moi intelixente, toman decisións intelixentes dentro dun conxunto de criterios. Pois daquelas non só vamos a acabar construindo torres onde non deberíamos construílas, senón que vamos tamén construir casiñas onde tampouco as deberíamos de construir e imos a acabar construindo casas sen ningún sentido de comunidade. Aquí este non é un asentamento, non é unha comunidade, non é infraestructura social, escolas, prazas, espazos sociais. Este é simplemente unha construción de edificios, unha urbanización. Vamos aceptando ata certo punto que o mundo cambia. E ao longo de toda a miña vida, pois vin que o progreso sempre que foi beneficioso, que o mundo mellorou a partir da guerra. Pois, dende ese punto, digamos que fomos conseguindo mellores condicións, polo menos en Europa occidental. O progreso parecía que era sempre algo bo.
Foise facendo difícil poñer en dúbida o progreso. Pero está claro que se pensamos no xeito en que construímos as nosas cidades, na procura da eficiencia comercial e a conveniencia, fomos ignorando a importancia da infraestructura que é fundamental para unha idea de comunidade e, sen dúbida, non prestamos a máis mínima atención ao medio natural, e que agora entendemos que foi algo moi daniño para o medio natural, para o mundo natural. Agora somos testemunhas de xeito explícito do dano que se provocou e que provocan as cuestións ambientais e o cambio climático. Pois temos que empezar a pensar, a cavilar. Xa deberamos empezar, pero temos que tratalo de xeito serio e ver como a industria da construción, da cal a arquitectura forma parte, é responsable de máis do 40% das emisións de dióxido de carbono. Polo tanto, no campo da arquitectura, da construción, temos que repensalo todo. Temos que repensar como construímos. Temos que recoñecer esa realidade urxente do cambio climático. Os arquitectos, arquitectas, planificadores teñen que centrarse máis na construción dun mundo máis sustentable, repensando a forma na que deseñamos a nosa práctica profesional. Como arquitectos, arquitectas, xente da planificación nos últimos anos, sí que intentamos formular de forma máis cuidadosa, pensar de xeito máis cuidadoso nos materiais que utilizamos, como construímos. Estas son dúas cuestións importantes, o tipo de material que utilizamos, as emisións de CO2 que teñen, e en segundo lugar tamén o rendemento enerxético a curto prazo e longo prazo. Esta é unha cuestión que xa está facendo a profesión, sen dúbida no noso estudio tentamos facelo, pero é moi difícil de facer no que sería o traballo dos estudios convencionais. É difícil cambiar de dirección nun xeito rápido. Mencionouse moitas veces na Fundación Ría, o meu traballo aquí en Galicia, e sí que me gustaría mencionar como nos últimos 7 anos aproveitamos a oportunidade de traballar en Galicia, non como arquitectos convencionais, non para construir edificios, senón para considerar a contorna nun xeito máis amplo. No noso estudio convencional, sempre nos andamos a queixar de que somos a parte final da cadea trófica. Cando se decide facer un edificio, pois xa se toman decisións, que tipo de edificio vai ser, a súa altura, o uso que vai ter, etc. Non podemos cuestionar as cousas nese punto, se era correcto facer ali aquela edificación, se o edificio era mellor facelo noutro sitio, e demais. Temos pequenas oportunidades de facelo na práctica convencional, pero na Fundación empezamos a traballar de outro xeito. Dixemos, non vamos construir, vamos ver cales son as condicións que prevalecen fora deses proxectos únicos. Imos ver o espazo común. Dábanos a sensación, cando empezamos, que Galicia ofrecía moitísimas posibilidades, moito potencial para facer un estudo vivo. Está claro que empezamos coa pregunta, como acontece moitas veces en Galicia, como temos unha zona rural tan fermosa, porque as construcións son tan terribles.
E cal é o motivo disto? Que hai detrás disto? Está claro que temos, isto non é só un problema de Galicia, igual que moitos outros territorios. Galicia loita por equilibrar o desenvolvemento, a conectividade, o progreso, coa necesidade de protección e de regulamento. Este non é só un problema galego, é un problema máis xeral da planificación contemporánea. O que sí é que en Galicia a beleza da súa contorna natural pon o descuberto calquera erro de xeito explícito. É debido á nosa crecente conciencia global polo tema da sustentabilidade, pois agora temos a oportunidade e temos tamén o mandato, a urxencia de pensar sobre estas cuestións dun xeito moito máis sólido. Hai moitos factores en Galicia que fan que este debate sexa interesante. Está claro que a nosa relación coa natureza é algo que é central a todos os nosos debates a hora de planificar. Decatámonos agora disto, pois como asumíamos que a natureza estaba aí, e iso é algo que non podemos continuar facendo. Ainda así, tampouco nos podemos illar da natureza, nin illar a natureza das persoas, porque pensamos que a nosa relación, temos que pensar en relación coa natureza. A ver... Pois ben, o que podemos ver de xeito moi claro en Galicia non é só o tema da construcción, a construcción de edificios que podemos poñer en cuestión, senón tamén o xeito que se construe a infraestructura, como se vai desenvolvendo ese espazo construído e como encaixa no espazo natural a economía, a identidade galega e a súa cultura. Dependeu sempre da terra, do mar, por suposto, da natureza. É inevitable que, a pesar dos desafíos demográficos, o seu futuro tamén siga dependendo desa relación coa natureza. Esas preocupacións renovadas sobre como tratamos a natureza, como se produce alimento, poñen a Galicia nunha posición moi interesante. Na nosa opinión, non hai ningunha dúbida de que a riqueza de Galicia é a súa natureza, o seu capital natural, a súa paisaxe productiva, configurou a súa identidade, hábitos e economía, garantiu a calidade de vida, a natureza é a que garantiu a calidade de vida e o seu sentido de comunidade. Este equilibrio viuse desafiado polas forzas sociais e económicas da sociedade contemporánea. Cando comezamos este exercicio, hai 7 anos, empezamos a observar o entorno construído e natural a través da lente da planificación arquitectónica. E primeiro polas preocupacións relativas á calidade da propia arquitectura. Mais paseniño fomos descubrindo que moitos destas cuestións ian para alén dos edificios independentes singulares. O tratamento do espazo público, gustame moito esa expresión de sair á rúa, non? Non creo que cando se diga isto a idea sexa ir mirar a beira a rúa, dicir, saímos, pois é sempre unha cuestión social, porque a rúa ten que ver co sentido de comunidade. Pero cando saímos, cando dicimos saímos, non é para ir ver o tráfico, ver como están os aparcadoiros. E aínda así, en moitas vilas, en moitas cidades, a rúa perdeuse como espazo social, está dominada por coches. Este é un problema universal, non é algo só exclusivo de Galicia. En Galicia vai ben a cousa, pero en xeral
pois vemos que suprimimos moitas veces o espazo público. Aquí, bueno, cantos coches poden encaixarse aquí no espazo público? E isto tampouco é a culpa de ninguén. Non hai a quen botarlle a culpa disto. E todo o mundo, ao final, é culpable, porque non somos unha persoa distinta cando somos peóns, entón aí moléstanos a xente, amola a xente que vai conducindo, e cando vamos conducindo amólanos a xente que vai andando. Así que, como podemos repensar esta situación? A outra cuestión que tamén identificamos, ou unha das outras cuestións que identificamos, por suposto, é o xeito no que construímos a infraestructura industrial. A infraestructura industrial modificou os portos, a relación entre as vilas, o mar e os polígonos que teñen un efecto tremendo sobre a propia paisaxe. E finalmente tamén temos que matinar sobre a sabedoría de permitir tanta construcción en terreo verde cando hai tantos edificios baleiros nas aldeas e nas vilas. E como extensión disto, unha versión moi extrema, claro está, temos que pensar en como xestionar as aldeas abandonadas e a migración da zona rural. Estes foron os temas, as cuestións que identificamos, que fomos identificando nos últimos anos. Tentamos traballar nestas cuestións nos últimos 6-7 anos. Para iso, pois, comezamos coa investigación, un traballo de campo, pois facendo enquisas, facendo estudos, falando, dialogando. Tentamos comprender o punto de vista de todos os sectores da comunidade. Tentamos comprender as preocupacións, as prioridades de distintos sectores. E tamén tentamos aprender dos costumes do pasado. Vemos que en moitas partes de Europa hai unha preocupación sobre a industrialización da produción agrícola, a industrialización da produción alimentaria. En Inglaterra, por exemplo, hai un gran movimento de regreso cara a técnicas máis sensibles. Estas técnicas existen dende hai moitísimo tempo. Bueno, pois aquí a pregunta é se podemos aprender. Pois claro, sí, xente que traballa ao campo, pois di que é moi duro, pero é moi importante aprender. Outro aspecto no que tamén nos interesamos no ideal de que para chegar a unha contribución profesional forte, arquitectas, arquitectos, a xente que traballa en planificación, precisan un sistema. Precisan traballar nun sistema onde haxa protección, onde haxa unha avaliación, e cada vez nos fomos implicando máis no apoio a diferentes clientes a hora de organizar os seus concursos. É un fenómeno un chisco extraño, porque se supón que os arquitectos e as arquitectas deben dar respostas, mas non podemos dar respostas así do nada. Precisamos esas preguntas, primeiro que facer as preguntas. É unha dinámica, un proceso, un ecosistema que coido que sí que ten que madurar. Hai algúns destes cuestións que non afectan só a Galicia, é un problema máis universal.
pois considerar como podemos reintroducir o regulamento, a planificación despois dun período onde subestimamos a importancia destas cuestións. Precisamos agora un enfoque territorial na planificación que integre e medie entre preocupacións e responsabilidades contrapostas. Isto require o compromiso e participación de todos os sectores da sociedade, así como unha mellor comprensión da complexa relación entre as cuestións económicas, sociais e medioambientais. Un dos proxectos nos que vamos traballando, estudando, investigando, é o efecto do tráfico nunha vila galega típica. Unha rúa como esta, históricamente, era unha rúa social, unha rúa onde a xente saía. Ao longo do tempo, acabouse convertendo nunha rúa para o tráfico. A rúa que antes conectaba a vila, agora separa a vila. Mesmo podemos ver aquí que hai barreiras de cemento, como se estivésemos aí nun circuito de carreiras para protexer os peóns. Este é un chisquiño extraño, un mobiliario urbano un tanto peculiar. Pois que simboliza este problema, é un problema explícito, non é un problema imaginario. Entón, esta acción que foi pasando ao longo de tempo, non que fixese alguén, non é unha conspiración, non é que sexa culpa de ninguén en concreto. Esta cuestión ten que ver co urbanismo ou ten que ver co tráfico? Quen é responsable nesta situación? Nos nosos sistemas non é tan fácil a cousa, porque todo o mundo está separado. Ao ir avanzando, temos que ver máis as interconexións de todas estas cuestións. Non nos interesa o tráfico especialmente, é un tema un pouco así irritante, pero o tráfico afecta a identidade e o carácter dunha vila. A identidade e o carácter da vila afecta tamén a idea que ten a xente da propia vila. Pois mesmo pode haber unha conexión entre se a xente nova quere vivir nesa vila e a súa idea da vila. Así que empezamos co tráfico e acabamos noutro sitio con preguntas serias. Así que estamos intentando traballar con estas cuestións. Podemos reducir a velocidade do tráfico de xeito que o coche non vai aí conducindo a toda velocidade a través da vila, senón que pase pola vila, se podemos facelo reducindo o tráfico a 30 km. Quen ten tanta presa? Fomos calculando que son 4,2 segundos ou algo así de diferenza. Pero isto quere dicir que podemos ampliar a beirarrúa, ralentizar o tráfico. É unha cuestión que semella simple, pero todo o mundo ten que estar de acordo. Mesmo unha cousa tan simple acaba sendo complicada. Entón, estamos falando tanto de urbanismo como de arquitectura. As dúas cousas teñen o seu papel. Seguimos investigando o tráfico na Ría de Arousa e pensamos noutros xeitos de reducir o tráfico. Pois, por exemplo, con sistemas de transporte público máis integrados. Falamos coas conserveiras que están nesta ruta lineal e querían participar, tiña moito interese. Así que pensamos que sí que hai potencial de cousas que se poden analizar tendo un obxectivo. Antes non tiñamos un obxectivo, non tiñamos un obxectivo claro, unha misión clara. Mesmo os arquitectos, cando se queixaban do tráfico, pois laiábanse do tráfico. Agora, penso que non nos laiamos do tráfico, laiámonos da contorna do medio, da sustentabilidade, laiámonos, queixámonos da calidade da comunidade. E a xente entende isto. Penso que son temas importantes.
Así que penso que como arquitectos e deseñadores podemos desempeñar un papel máis comprometido, axudando as administracións a definir prioridades e criterios que se centren na protección do noso medio. Isto exixe reformular os límites das responsabilidades, se require colaboración, implicación. Na mesma vila, sí que fixemos un pequeno proxecto, a única cousa que construímos, que é a recalificación da área portuaria. É un proxecto moi modesto, pero como museo, non é un museo non tan complexo, lóxicamente, pero non ia moi atrás, requiriu a colaboración da Xunta, dos portos, da administración local, da comunidade de pescadores, dos bancos, das señoras maiores que perderon os bancos onde sentarse. Entón non era tan distinto tampouco. Todo empezou con esa implicación, porque sen implicación non se poden facer as cousas, pero o problema é que non temos os sistemas para esa implicación. Fixémolo con ese compromiso, ese nivel de compromiso. O coste por metro cadrado era o mesmo que para o resto de obras públicas, pero a atención ao proceso era máis complicada. É a única diferenza, non son os cartos, é o proceso. E iso o que eu penso que é a cousa máis importante das que quero falar, o proceso. Mais do que centrarnos só nos resultados, debemos investir na calidade dos procesos para integrar as expectativas dos residentes con esas políticas e obxectivos. Debemos atopar mellores maneiras de artellar as prioridades e implicar as comunidades dende a base. O pensamento circular, a economía circular, precisa de accións circulares. Deberíamos construir menos, con máis cuidado, e saber para quen estamos a construir. Estas son as miñas mensaxes. Quero concluir dicindo que, como xa foi dito, estamos a embarcar na próxima fase de compromiso coa Fundación. Estamos a reubicar os estudios da Fundación nun edificio que está a 200 metros daqui. Imos complementar esas actividades cun programa público de exposicións, conferencias, charlas sobre o asunto máis amplo do ambiente. E temos tamén un programa de residencia, un programa de estudo, un programa de investigación, onde teremos alumnos e alumnas de outras institucións, onde tenemos xente que viña do mundo da economía, da Universidade de Humboldt, de Yale, de Harvard, para que veñan persoas ata aquí para participaren e traballaren xunto coa equipa de investigación sobre os proxectos que estexan en curso na rexión. En marzo e abril do próximo ano espero que veñades todos visitarnos para ver deso que estamos a... Bueno, hasta ahora está sendo bastante emotivo, espero que lle guste ao noso convidado. E ainda nos queda a parte final, e aí xa pechamos. Falei antes de que teríamos un apartado para falar da arquitectura local tamén.
E aquí teño que completar a listaxe de agradecementos. Van a subir aquí unha serie de persoas moi importantes, pero antes quero agradecerlle, pois, como non, a Plácido Lizancos, como el di, o director da Escola de Arquitectura de Galicia, por ternos feito a laudatio. E tamén quero agradecerlle moi especialmente a Ruth Varela, a presidenta do Colexio de Arquitectos de Galicia na provincia da Coruña, pois o seu apoio para todo isto. Ela sabe perfectamente todo o que foi aquí. E tamén lle quero agradecer a súa presenza aquí a 4 persoas que van a intervir a continuación xunto con David nun coloquio final. Como estamos a falar de arquitectura, por suposto, tiñamos que contar co decano do Colexio de Arquitectura de Galicia, don Luciano Alfaya, que ven de ser elixido este mesmo ano, leva 4 meses no cargo. É autor de diversos libros sobre cidade e planificación territorial. Foi profesor universitario tanto en Galicia como no estranxeiro. En 2018 foi recoñecido co Premio Bienal Española de Arquitectura e Urbanismo. E, como dixen, pois está no seu cargo actualmente. Entón, voulle pedir, Luciano, que ocupe aí, ao lado, pois, a esquerda de Chipre. Este de aquí é o meu sitio. Só teña a hoja gastada. Tamén quero agradecer a presenza hoxe aquí dunha profesora da Escola de Arquitectura da Universidade da Coruña, a Escola de Arquitectura de Galicia, que é a profesora Luz Pazagras, a quen acabo de coñecer. Ela é doutora arquitecta pola Universidade da Coruña, é máster en Arte Contemporánea pola de Santiago, é profesora titular de Teoría de Arquitectura na Escola de Arquitectura da Universidade da Coruña. A súa liña de traballo, fundamentalmente, céntrase na integración entre a arte e a arquitectura e na intervención do patrimonio. Ten un currículo cheo de pingas de excelencia. Por exemplo, vim aquí que foi unha das posgraduadas da Fundación Barrié, con todo o que se supón. Entón, Luz, por favor, ocupa tamén aquí o teu sitio. Estamos na USC, estivemos falando de territorio, estivemos falando de comprender perfectamente o que é a realidade galega. E para iso, pois, pouca xente máis idónea que Lourenzo Fernández Prieto, que é catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, membro numerario da Real Academia Galega, tomou posesión este ano, ademais, me parece que foi. Lourenzo ten moitísimas actividades. Foi vicerreitor nun mandato, foi candidato á reitoría da Universidade de Santiago, pero ten multitud de áreas de traballo. Últimamente vémolo traballar moito no eido da memoria histórica, pero hoxe aquí está por outra vertente, que é o seu traballo sobre a mudanza tecnolóxica na sociedade rural contemporánea, que digamos que é o que máis ha caído ben hoxe por aquí. Por tanto, Lourenzo, se ocupas o teu sitio. Grazas. E por último, quero destacar alguén que ven expresamente hoxe aquí, veu de Londres, chegou a Antonte, estivo realizando diferentes accións en Galicia, onte creo que na Escola de Arquitectura da Coruña. É unha arquitecta, pero que é un bestseller na conceptualización da arquitectura e a relación coa comida. Isto é moi curioso, é unha pensadora líder no que é alimento e as cidades. É autor de 2 libros moi premiados, éxito de ventas. Un é A cidade da fame, como o alimento cicela as nosas vidas, que foi publicado en 2008, e tamén Sitopía, como a comida pode salvar o mundo. Ela estudiou arquitectura na Universidade de Cambridge, ocupou diferentes cargos, dirixiu o programa de cidades do estudio director da London School of Economics no ano 98. Varias das súas obras foron destacadas pola BBC. Ten moitísima actividade. Eu teño unha folla inteira, non quero lela porque senón acabase o noso tempo. So please, Caroline, please sit here. Isto vai ser unha conversa aberta. Eu vou falar en galego. A idea é que eles, en certo modo, entrevisten a David, pero eu teño unha tradición no programa Conciencia. Agora xa me vou poñer de pé, vou encender este chintófono aquí. Hola, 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 hola. Hola, hola, sí. Entonces, a primeira pregunta que lle quero facer, que é un clásico, moi breve, é por sacarlo, que lle fago sempre aos premios Nobel que veñen, é a figura histórica que máis admiran. A primeira pregunta é que figura histórica pasada da arquitectura é a súa favorita?
Desde Fidias hasta Oscar Niemeyer hai 2500 anos. It's always a horrible question. Sempre unha pregunta terrible. Nunca sei por onde sair. Close to our time. Próximo ao noso tempo. Mencionabas Álvaro Sisa, que sempre me inspira, é un nome moi evidente, que dicir. Pero non sei se é alguén que podemos dicir que é da historia, porque é alguén contemporáneo. Diría que dun xeito un chisco controvertido, moi controvertido, podería mostrar a miña admiración por Le Corbusier, un dos arquitectos que non está nada de moda na nosa época. É parcialmente por ser controvertido, mas en parte tamén de forma xenuína, porque penso que, aínda que se lle bota a culpa de moitos erros que se fixeron na arquitectura e na planificación urbanística, era alguén que tiña unha convicción moi profunda, en que cría firmemente que a arquitectura podía crear un mundo mellor. Era unha persoa comprometida honestamente, non era unha postura cínica, era unha persoa idealista. Era alguén que tiña esa determinación tan sólida a hora de dicir que temos que repensar o xeito no que vivimos e a planificación tamén arquitectónica. Non defendo, lóxicamente, todas as decisións que tomou, as cousas que inspirou, pero sí que diría que perdemos un chisquiño do outro, desa convicción. E a miña segunda pregunta, esa acabo, despois diso a pelota centrada para que interveñan pois tanto o decano como Luz, é que obra é da que se sinte máis orgulloso. Aquí estou pasando algunhas. Cal é a obra da que David Chipperfield se sinte máis orgulloso? Ten varias, estos son algunhas que se poden ver na web da Fundación Pritzker. Non sei se Luz ou Luciano teñen algunha en concreto, pero eso sí, de que obra se sente máis orgulloso David Chipperfield? Voume repetir un chisquiño, porque o Noyes Museum creo que foi a obra da que me sinto máis orgulloso, porque coido que combina tantos aspectos, moitos aspectos, requería unhas capacidades que van para alén da parte técnica ou creativa, requería tamén unha implicación, en algún sentido, unha implicación cos temas máis importantes nese momento na cidade. Era unha cidade que se reunificara no ano 92. Compre imaginar que a cidade levaba dividida físicamente en dúas partes, físicamente e espiritualmente tamén, uns 30 anos. Había de alguna maneira que fechar esa ferida. Entón, cando caeu o muro, un proxecto como este non trataba só de facer un museo, senón que formaba parte da reunificación e de tratar coa historia que, de algún xeito, desaparecera, porque despois da guerra a Alemania Occidental fixo esa transformación física e emocional mesmo, de xestionar o pasado, pero o Berlín Oriental, tamén Alemania Oriental en xeral, non fixo ese traballo. Entón, ao caer o muro, regresou a historia. E por iso, todos os aspectos deste proxecto tiñan significado, sentido. Cada decisión que tomamos
tiña que ser debatida, tiña que ser aprobada, autorizada e consensuada por 30 a 40 persoas, co cal xestionar unha idea colectiva e supervisar todo isto para conseguir algo difícil, porque non só estou orgulloso do resultado, senón do proceso, que é o meu tema, porque creo que non se pode chegar a boas cousas sen un bo proceso, non podemos conseguir boas cidades sen un bo proceso, non podemos construir bons edificios se non hai un bo proceso, non podemos pintar unha parede se non hai unha boa preparación, unha boa planificación, un proceso de limpeza. Así que para min este foi o meu, digamos, unha proba exemplar de proceso. Estamos ante un arquitecto universal. Empezamos o diálogo, empezamos por orden xa, que é a máxima autoridade da arquitectura en Galicia. Pues nada, como primeiro, casi estando como estou aquí representando aos arquitectos galegos, pois teño que comenzar agradecendo que Conciencia se detivera este ano nos arquitectos, non? Para nos escoitar un programa de divulgación científica falando de arquitectura despois de todos estes premios Nobel, a verdade é que recoñece un campo de arquitectura que moitas veces é esquecido, non? Detrás das nosas obras, detrás dos nosos proxectos, hai unha labor de investigación moi importante, hai moitas horas de traballo, como decía agora David, con equipos moi grandes de moitísimas persoas. Nunca traballamos só os arquitectos e moito menos en obras desta escala, non? É unha obra colectiva, permanentemente colectiva, onde cada unha das disciplinas, cada un dos coñecementos é relevante, non? Así que é moi importante que para nós, dende o mundo académico, penso que David Mireino emocionado en algún momento durante o acto, penso que este mundo académico este a recoñecer a arquitectura como un feito científico, como unha exploración de investigación, penso que tamén é moi importante. É dicir, o que facemos non é só unha obra que ten que contribuir estéticamente ao lugar no que se implanta, non só ten que dar unha resposta social, senón que tamén ten detrás un traballo moi duro de coñecemento dos materiais, de coñecemento de levar ao límite moitas das posibilidades técnicas de cada momento. A arquitectura é distinta en cada período da historia porque temos uns coñecementos distintos, así que teño que comenzar de verdade agradecendo a ti en particular, Jorge, a Universidade en xeral e a David por estar neste acto e poñer a arquitectura neste foco, nesta visión máis plural, máis colectiva, porque é moi necesaria. En esa mesma liña, se me permite, pois tamén agradecer esa chegada a Galicia nun momento para falar do que moitas veces levábamos aquí falando. Dixo moi ben antes Manolo Gallego, cando estábamos traballando nestes debates, en esas conversas previas, e moitas veces pois cunha voz un tanto silenciada, non? Cando tiven a primeira reunión con David Chipperfield no estudio de arquitectura, cando nos reunimos, e que teño que agradecerlle a súa visita a nosa casa na Plaza da Quintana, en Santiago de Compostela, cando tivemos esa primeira reunión, o que falamos foi de traballar xuntos, de axudarnos ao Colexio de Arquitectos, que levaba 50 anos facendo cousas, traballando na divulgación, traballando na visibilización da arquitectura galega, e teño que agradecer esa humildade, esa maneira na que se aproximaron nesa reunión a decir, bueno, estamos aquí, que podemos facer xuntos, en que podemos traballar, non? E penso que por aí vería casi as miñas primeiras dúas preguntas, xa que nos emplazas a que vayamos traballando nunhas preguntas concretas. Nesa figura de arquitecto mediador, no que moitas veces está poñendo o acento David Chipperfield nese novo rol do arquitecto, no arquitecto que ten que traballar coa sociedade dunha maneira máis directa,
moitas veces en tantos intermediarios, e como cambiou esa mirada de David Chipperfield dende que chegou, da familia, dende que chegou da primeira vez a Galicia, e como foi notando esa evolución da arquitectura galega, da paisaxe galega e da sociedade galega nestes anos que levan en Galicia. It's a question. Era unha pregunta. You mean how has mine? Como cambiou a miña impresión? I think the problem is that Penso que o problema one's perspective of the world é que a perspectiva que cada persoa ten do mundo moving in parallel to the world moving as well. móvese en paralelo co movimento do mundo. Entón, moitas veces teño a sensación, e moitas veces explico no meu estudio, como se imos no bus. Dentro do bus estamos aí desenvolvendo as nosas ideas, mantemos conversas, melloramos no noso xeito de facer certas cousas, hai xente que baixa do bus, hai xente que sobe o bus, pero aí dentro do bus imos desenvolvendo as nosas ideas, pero despois botamos un ollo pola fiestra e non recoñecemos a paisaxe xa, porque vai cambiando. E creo que ese é o momento no que estamos agora. E, lóxicamente, tamén nos facemos maiores. Este é outro problema, que eu son moito maior que cando o conductor do bus foise facendo vello, máis vello que cando empezou a conducir o bus. Co cal, bueno, tamén cambian as expectativas. Hai unha dinámica con esa madureza anecdótica, o desenvolvemento de ideas profesionais e depois o cambio na propia paisaxe do mundo polo que imos conducindo. E para min isto é máis importante que o que acontece agora, de que independentemente do que acontece no bus, o que acontece na paisaxe no que nos rodea é diferente, porque agora temos un sentido moito máis conectado de responsabilidade, porque como arquitectos nos pasamos a nosa vida loitando contra algo. É unha posición moi extraña ser un arquitecto e estar aí en loita contra algo, porque se supón que temos que estar do mesmo lado. A mí formouseme na Escola de Arquitectura coa idea de que a arquitectura fai o mundo mellor. Bueno, mellor non tanto como se fose un médico, pero supose que ten que ser unha contribución á sociedade. Xa que logo é extraño pasar a media vida loitando contra os constructores, loitando contra as restriccións, porque non queremos loitar. Por iso gozo tanto do traballo na fundación, porque non estamos loitando contra ninguén. E pola contra, dicimos, como podemos axudar? Así que é unha especie de participación explícita. Non temos que poñer aí a pistola ou revólver sobre a mesa, non estamos aí ameazando a ninguén. Penso que é unha pregunta que temos que facernos os arquitectos e as arquitectas. Témonos que poñer do outro lado da mesa, porque a arquitectura é un acto baseado na sociedade. Non pode ser un acto baseado no individuo. Precisamos esa participación. Temos que estar do mesmo lado. Temos que explicarlles a outras persoas que podemos ser útiles, que as nosas preocupacións non se centran só na autopromoción ou en ser un xenio. Renzo Piano chamame antes do Pritzker e dixeme: ai, David, sinto moitísimo, non podo asistir, pero lín algo que dixeches sobre o feito que dicías que non merecías o Pritzker, que tampouco eras tan creativo. Renzo Piano dixeme: eu tamén me sinto así. Renzo Piano dixenlle: mira, sinto,
sinto eu, o mellor podome sentir así, pero ti non, E porque eu non creo nesa idea da creatividade individual, ese xenio. Botei toda a vida traballando con xente, ese é o meu desafío. O meu desafío non é creativo. A creatividade está no xeito de traballar con outras persoas. E como profesión, moitas veces nos illamos. E moitas veces identifícasenos con si fixeches ese edificio, que ben, moi ben. Vino en Corea, non sei onde. Pois moi ben. Pero é unha cousa un poquinho estrambótica. Temos que ser máis útiles. Ser útiles para o mundo común. E planificar. O traballo de planificación, máis ben a falla de planificación, illounos na sociedade. Isto é algo sobre o que temos que revisar e recuperar. É unha resposta moi complicada, é unha pregunta moito máis sinxela. A persona máis nova deste coloquio, que eu saiba, creo que é Luz. Ten unha visión de Luz seguramente un pouco... Bueno, hai un cambio xeracional. Bueno, sí, aínda que probablemente eu vai a falar da parte máis conservadora, ou digamos que penso, non? Vendo a obra de David Chipperfield, o que, por suposto, felicito, congratulations. Tamén parabéns, Jorge, pola organización deste evento e pola trayectoria que xa ten. E falando do papel do arquitecto, da arquitecta hoxe en día a nivel social, cando nos trasladamos, bueno, me traslado a miña posición como profesora de ter que ensinar isto tan complicado, tan complexo que é a arquitectura, e que, bueno, en ningún caso unha persoa pretende ensinar todos os aspectos que forman parte desta disciplina diversa, complexa, pero sí hai certos aspectos da obra de David que penso que hai que poñer de relevancia e que me gustaría poñer sobre a mesa e que non sei, o mellor, por aí vai un pouco tamén a miña pregunta sin interrogante, pero que non sei se neste caso o propio autor pode estar de acordo ou con matices, e é o feito de que, claro, a arquitectura de David Chipperfield para nós é un caso de estudo, xa forma parte da historia da arquitectura, este presente no que está a súa obra, para nós é caso de estudo, obviamente, por razóns evidentes e que este premio, o Premio Pritzker, confirma. E cando abordamos o estudo da arquitectura contemporánea, pois por varias razóns, entre outras, o pouco tempo, a pouca perspectiva que temos todavía temporal, sempre resulta máis complexa, pero tamén pola propia realidade contemporánea. E entón, cando se trata de transmitir o interés desta obra, primeiro hai que tratar de desmenuzala e de explicala, e iso non é sempre fácil, pero no caso do traballo de Chipperfield, penso eu, por eso o poño como en interrogantes, que a historia forma parte do seu traballo como unha ferramenta no sentido en que ese traballo creativo que dificilmente se pode explicar según unha metodoloxía científica, pero sí se pode racionalizar, e sí se poden establecer pautas para chegar a producir arquitectura, arte, etc., penso eu que na súa obra son identificables rasgos de comprensión, de estudo, incluso de toma de referencias en un sentido absolutamente positivo da obra dos arquitectos modernos. Pensaba eu cando falamos e saiu en algún momento a súa obra
como algo atemporal, non? E o recurso o clásico, non? Había unha distinción en inglés entre arquitectura clásica, digamos, ou o clásico, non? E lembrábame das teorías de Adolf Loos, cando na Viena de principios do século XX falaba de que os valores do mundo clásico son atemporais, non é recurrir ao pasado, non é ser historicista, senón é aprender, non? Recurrir a esa base de cultura. Ou cando vemos a obra de Chipperfield, vemos en gran medida tamén a obra de Mies van der Rohe, vemos penso eu, digo con certo cuidado e estarei encantada de que se me corrixa, non? Pero incluso, vou a dicir, incluso, e penso que o mellor o proxecto do Neues Museum, penso eu que é un punto clave nese sentido, incluso de Schinkel, non? Dese mundo clásico, aprender dese mundo clásico para levar ao mundo contemporáneo, non? No caso de Schinkel, pois, en séculos pasados, no século XIX, e no caso de un arquitecto contemporáneo a este momento, non? Tamén da crítica á modernidade, nese continuum do que vemos na súa obra, pero do que tamén fala nalgúns casos, un continuum do que fala, por exemplo, Aldo Van Eyck, en algúns dos seus textos, non marcar un corte radical entre o pasado, o presente e o futuro, sino establecer que se trata dunha liña continua. E son reflexións que me gusta facer porque creo que poñen tamén, centran o interés nunha obra estupenda, que é plenamente recoñecida, pero que, cando a levamos a unha escola de arquitectura, precisamos explicar, non? E detrás destes proxectos hai ideas, hai plantexamentos, hai un coñecemento que me gustaría resaltar e, ademais, valorar con David si se deixa. I'm happy if you mention Non hai problema porque menciones a Mies van der Rohe. Que problema podería haber? Ben, estou satisfeito con esa identificación que faz ao longo da historia, mesmo o contexto físico. E penso que a confusión que aconteceu na arquitectura no século XX foi que a arquitectura se convertiu nalgo radical. Os arquitectos e arquitectas persistimos nesa idea, insistimos na idea de que somos artistas. Os artistas teñen licenza para desestabilizarnos, teñen unha licenza para facernos preguntas provocadoras, teñen a licenza de incomodarnos coas súas ideas, cos seus pensamentos, e teñen unha licenza tamén para poñer todo en cuestión, para quitarnos o chan de debaixo dos pés. Eu non creo que os arquitectos e arquitectas teñamos esa licenza. Temos a licenza contraria, de devolver o chan, de garantir que o chan está aí firme. Eu, na miña opinión, creo que as arquitectas e arquitectos temos que afirmar, non subestimar, non ir en contra do pensamento. Temos que, na miña opinión, temos que buscar o que é común. As cuestións que a xente atopa coñecidas, recoñecibles. A mí dame a sensación de que iso tamén o comparta a literatura. Cando lemos un libro, pois está claro que a escritora, o escritor xoga connosco, pero o libro que nos importa máis é aquel que podemos entender, co que nos identificamos, co que identificamos algo. Mesmo na arquitectura, na alimentación, na comida, pódense nos dar cousas que non significan nada, mas, sí, vale, moi ben, pois é moi picante, ou nunca comín isto antes, pode ser moi interesante. Pero a maioría da comida que nos gusta ten que ver coa memoria, coas lembranzas, cun entendemento da importancia, cun contexto. E coido que a arquitectura
tamén actúa así. Creo que temos unha responsabilidade de construir cousas que non nos fascinen só a nos, genial, mira, vai a cousa. Sí, bueno, ás veces vale, unha catedral, moi ben. Hai certos momentos de celebración monumental, pero na vida cotiá a responsabilidade da arquitectura é confirmar a imaxe da praza de Palacio do Mercado, a Praza de Bastos, esa sensación que nos dá de reconforto intelectual. Sería curioso construir isto no ano 42, é moi sentimental, un edificio moi sentimental no pico do modernismo, onde a arquitectura era dunha gran sofisticación intelectual e sabían o que era o modernismo. Ele elixiu facer un edificio sentimental para a Praza de Bastos. Non o fixo por equivocación, fixo porque confirmaba de algún xeito as calidades galegas, o granito, os distintos espazos, as naves. Moi confirmador, moi reafirmante este edificio. Reafirma as ideas sociais, reafirma ese rebulir do mercado. Coido que isto é algo que se foi confundindo nos últimos anos, nos que os artistas son tan coñecidos, se inspiran moito, e as artistas, e así os arquitectos poden ser un chisquiño artistas e facerse famosos. O seu traballo ten que identificarse con elas e eles, e iso ao final acaba osillando. Así que é unha cuestión un chisco contradictoria. A última cuestión é que un problema que temos na arquitectura é que a maioría dos nosos traballos veñen por concursos competitivos, por competencia. Somos rivais, estamos sempre competindo. Teño que amosar aquí o meu, teño que amosar que o meu é mellor co teu. Teño que demostralo. Nese caso, teño que separarme da miña compañeira ou compañeiro de profesión, como se competise contigo, como se fose unha carreira contra ti. Este é outro fenómeno extraño nunha profesión que se supón que ten que ser responsable socialmente, como se entrase o médico dentro do hospital. Non, eu son mellor médico que el ou que ela, non? Penso que este é outro problema que temos. Unha cuestión que temos que facer, repensar como se estrutura a propia profesión nun xeito que se comprenda mellor que traballamos polo ben común, non por unha ventaxa particular. Creo que non contestei a túa pregunta, pero bueno. Profesor Lourenzo Fernández Prieto, hai unha variable local evidente na obra de Chipperfield. A min, esta mañá, nas rondas de prensa e nos encontros coa alcaldesa, falaba de que Galicia pode incluso exportar un modelo que había na antiguidade. Para esa variable local, ti mellor que ninguén. Boa tarde ou boa noite casi, e gracias polo convite aos organizadores. First of all, congratulations, David. Parabéns. A verdade é que nos últimos tempos, desde o noso grupo de investigación Instagra, tuvemos unha colaboración continua co Fundación RIA e con David, nos últimos tempos desde o CISPAC, e aí fixemos isto que decía el que lle gusta, loitamos con, non loitamos contra, non? Fighting with. E a verdade é que, tuve a oportunidade de aprender moitas cousas, tuve moita oportunidade de dialogar, de entender, pero teño moitas preguntas, quero ser breve e quero concentralas nunha e se logo me dá tempo noutra, non? Porque este libro que se mostraba agora, de cando éramos sustentables, non? Nas súas tres versións, eu que teño fama de optimista, a mí me parecía un título demasiado histórico, con demasiada ceñardade, ¿no?
recordo que o discutimos, demasiado romántico casi, non? Sin embargo, el insistiu, a min gustábame, el insistiu nese título, atinou, en fin, presentámoslo en un montón de sitios, da igual no Congreso de Historia Agraria de Cluj, no Europeo, que no Instituto de Antropología de Xinebra, donde, por certo, todo o mundo conocía a David e era unha carta de presentación magnífica para nós, pero todo o mundo entendía o título, non? E claro, eu entendín ese título, e por eso lle quería preguntar, e esa vinculación nun momento que non ten nada que ver co que se está dicindo agora, que foi cando, o recordará el ben e os colegas da Fundación, cando ali nas Brañas de Laíño, con Mitchell, un gandeiro que está empezando, retomando unha actividade abandonada e que foi fundamental nos últimos 200 anos e que nos reconstruímos con el, de pronto, el entrou ali co presidente da Fundación do Banco de Santander e entrou ali entre as vacas e entre os bois, obligoulle a todo o mundo a facerse unha foto ali no medio e parecía, aí foi cando entendín, o sea, parecía as nosas aboas, ¿no? Como a maioría das nosas aboas que, en fin, tiñan un trato común coas vacas, ¿no? E cos bois. Entón, el cando saliu dali, dixo, porque todo o mundo estaba asombrado, é que eu criei-me nunha granxa, ¿no? E aí foi onde entendín unha parte do que antes non entendía, ¿no? Que é por que se fai galego con tanta facilidade, porque entendo o territorio con tanta facilidade, e diso me gustaría que falara, sin entrar en asuntos máis complexos, ¿no? Esa idea súa de, digamos, bueno, o que ti acabas de dicir agora, Jorge, de como Galicia pode estar na vanguarda, e así o presentamos cando presentamos o libro, dunha solución ambiental para Europa e ao mellor para o mundo, porque temos esas condicións, ¿no? Ainda que non nos demos conta. Dámonos conta se o estudiamos na perspectiva dos últimos 300 anos ou 250, ¿no? Esa idea de que, bueno, a arquitectura é moi importante, tamén estaba no que ele explicou, pero o territorio é máis, ¿no? E o territorio está construído pola xente, ese countryside, ¿no? E esa idea de Galicia como living lab para ter esa capacidade, ¿no? Eso era o que me gustaría que explicaras como che teño ido explicar máis veces. No, I think you're very right. And that, of course, it pode que fose unha visión un poquinho moi excesivamente romántica, un poquinho exagerada. Pero ás veces compre. Eu penso que ás veces compre ser romántico demais. Desexar as cousas máis do que de como son. Isto é algo fundamental na vida, penso eu. E tamén considero que ás veces temos que desexar algo a pesar da realidade, porque se non nos desexamos e non articulamos ese desexo, ese soño esvaece. Non hai dúbida de que moitas das cousas das que falamos hai unha exageración. Pero por veces é unha ferramenta útil. Temos que dicir as cousas de forma máis contundente do que realmente son. É moi interesante cando falamos cos alcaldes, alcaldesas, cando falamos con elas, eles sempre se traballa coa realidade. Estou mirando aquí a nosa alcaldesa. Seguramente, pois, alcaldes e alcaldesas con menos visión que vostede, pero está claro que cando falamos, pois, con certos alcaldes ou alcaldesas ás veces con pouca visión, eu comprendo ben que a súa posición está definida claramente polo que é posible. Así que a maioría dos alcaldes, alcaldesas din, bueno, fala do que queiras menos do tráfico. Non queren falar do tráfico. Sí, pero mira, sintocho moito, pero que do tráfico hai que falar. Non. Porque
No, David, que non hai xeito. Entón empezamos doutro xeito. Dixemos, vostede non está sendo razonable, pero entendemos perfectamente por qué, entendemos esa situación, pero nós tamén imos ser non razonables, imos pensar que deberíamos facer, non nos emperrar, non porque eu crea que se pode chegar aí, que é algo que se pode conseguir, senón porque estamos aí nunha situación na que a verdade está no punto intermedio entre o que é posible e o que deberíamos facer. E é totalmente certo que moitas veces non se pode sair do que é posible, pero é moi importante atellar de alguna maneira, explicitar de algún xeito o que deberíamos facer, porque se non o explicitamos, entón todo bueno, pois nada, se esta era a idea que tiñas, por que non o dixeches? Así que hai que dicilo. Para volver ao que esa cuestión que comentabas, para combinalo tamén co debate de hoxe pola mañá, por suposto que parte do traballo que facemos na Fundación está baseado pois nesa vontade, esa visión un chisquiño de señardade, de romanticismo, a relación coa natureza, coa paisaxe, pero hai unha verdade, unha cerna de verdade, hai unha potencialidade, hai un xermolo aí de verdade. Isto fai que regrese a idea do que comprendemos, do que é común. É moi interesante que no noso bar toda a comida que temos é local. Non traemos calamar da Patagonia, as luras da Patagonia, o gambón de Escocia. O certo é que no Brao, cando ven a xente de Madrid ou onde sexa, podemos venderlles as luras da Patagonia, o camarón escocés, dalles igual. Pero non a xente que vive na vila, non a xente que vive aí, porque esa xente sabe, mesmo se non poden permitirse, porque a xente de Madrid é un paradoxo, a xente de Madrid pode pagar as luras da ría, que son moi caras, pero quen coñece o valor? Quen coñece o que é o valor das cousas? Pois isto é o que no que temos que confiar, temos que falar sobre os valores. Non nos podemos sentir avergoñados nin intimidados a hora de apelar a eses valores, porque se nos convence todo o tempo que o noso mundo é moi complicado, que o mundo está configurado polas economías globais, polos investimentos. Bueno, vale, pero é así, de verdade. Cando todo remate, non son precisamente eses valores os que fican, os valores que vexo na Galicia rural, un sentido de calidade de vida que se basea nunha economía restringida, pois para min é moi interesante comparado co modelo anglosaxón, onde todo o mundo ten que gañar moitísimos cartos para ser feliz e depois, ainda así, non son felices tampouco. Así que, ao final, regresamos ao tema dos valores. E non nos temos que avergoñar a hora de falar sobre a importancia deses valores simples. Temos que exagerar un chisquiño. Temos que ignorar tamén un pouco esas incoherencias que poida haber. Non sei se contesta algo do que preguntaste. Falando das virtudes galegas, quero felicitar ao presidente da Patrigal, Carlos Fernández Coto, que se levou o premio Ramón Esportela de xornalismo. A Asociación polo Patrimonio Galego está loitando tamén por preservar esa identidade galega. Bueno, vamos a rematar xa, porque estamos chegando ao final. Dixemos a nosa última participante, Caroline. I am a physicist. So for me, architects were people... Son físico e para min os arquitectos e arquitectas son persoas que fan edificios.
Eu aprendín moitísimo con estas visitas, porque agora teño unha visión moi clara do feito de que un arquitecto ten un campo de actuación moitísimo máis amplo. Entón, a relación entre a alimentación e o xeito na que planificamos as nosas vidas, cal é? Ben, vou intentar ser moi breve, que non é algo que me caracterice para nada. Para min foime conmovedor escoitar a David hoxe. Eu son compatriota de David e teño que dicir que coñezo moitos arquitectos británicos e non coñezo ningunha que non adore a David o seu traballo, e creo que hai unha razón para isto. Penso que é porque non é un arquitecto estrela, non é unha destas persoas que precisas un edificio de David Chipperfield aquí, non sei que. Non, é o contrario diso, é unha persoa que escoitas. Iso é algo moi pouco frecuente, penso, no mundo da arquitectura. É unha persoa que entendes cal é o propósito real da arquitectura, que é facer mellor a vida das persoas, é facer a pregunta de que é unha boa vida. E para min é fascinante que tivemos máis ou menos unha viaxe semellante, ainda que ti pasaste moito máis tempo no deseño de edificios ca min. Esa viaxe da arquitectura á alimentación a min fascinoume, porque nunca antes nos coñeceramos, é a primeira vez que nos vemos. Agora parece un pouco raro, porque de xeito moi diferente, tanto ti como a min nos decatamos de que a comida representa algo importante. Se facemos a pregunta de que é a comida, pois é o que temos en común, todas as persoas comen. É o que dicías ti destas aldeas, das vilas, coñecen o valor da boa alimentación, da boa comida. Os turistas madrileños pois non saben nada diso. Isto dá un sentido de dirección do futuro, da vida no século XXI. Non é a mesma boa vida que se pensaba no século XX, porque estamos en condicións totalmente diferentes. Non podemos permitirnos seguir queimando combustibles fósiles, nos podemos permitir mercar cousas e emburicalas por aí. Temos que atopar a nosa satisfacción, o noso gozo nas cousas simples. Encántame o título do teu libro, cando éramos sustentables. Hai 200 anos a vida, por definición, hai 2000 anos o que fose, pois era sustentable. Así que os romanos explotaron aí en África, etc. Pero a maioría da poboación do mundo vivían segundo o que o lugar podía producir. Eu creo que redescubrir isto algo fundamental. Galicia é fascinante como un lugar para manter esta conversa. Eu non levo vivindo aquí 30 anos como David, non coñezo tamén, pero mesmo despois de 5 ou 6 días aquí se asinto ese potencial, porque todo está aquí aínda, non se perdeu. O resto do mundo necesita recuperar ese mundo industrializado tolo do Reino Unido, que eso empezou aí 200 anos a Revolución Industrial. Bueno, non estou sendo tan breve como pensaba, pero bueno, basicamente creo que sei que precisamos boas noticias. É moi inspirador estar aquí, é fantástico escoitar o traballo que estás facendo coa Fundación Ría, David. Tiveche a cortesía de amosarme o edificio antes. É fantástico que este aquí en Santiago de Compostela, que vai estar aí a uns metros da Praza de Bastos. Para min é unha boa sitopía, un bo lugar de alimentación. É algo que non se entende moi ben normalmente, non se fala diso tampouco, porque son as cousas ocultas as que realmente importan na vida. Eu penso que a mentalidade arquitectónica centrase moito en estruturas e procesos. Iso é o que facemos. O que hai que facer é reformular, en vez de poñernos a construir outro templo, outra estación, o que sexa, como fan os arquitectos estrela, e reformulalo en esa visión
que se tenden do século XVII, XVIII, que sexa, que xa non encaixa no que necesitamos agora, é, sen dúbida, o máis importante, o lugar máis importante, que o máis importante que se pode facer na arquitectura. Así que moitísimas grazas por todo o traballo que faz, e que iso quero celebralo, creo que nos inspiras moitísimo. Bueno, temos que desculparnos se algún madrileño, madrileña na sala. Non hai ninguén, non hai turistas. Imos evitar utilizar algunha palabra moi común en galego para estas persoas. Bueno, se hai alguén en Madrid que saiba o que é unha boa lura, pois que se manifeste tamén. Bueno, xa son as 9:40, pasámonos moito, foi moi longo, pero creo que foi interesante. Moitísimas grazas a todos pola vosa paciencia, por estar tanto tempo aquí. E, bueno, simplemente agradecerlle aos 4 participantes, que é un luxo, os seus currículums aquí encima deste estrado, con alguén que ten tamén un grandísimo currículum. Eu simplemente convocarvos para a seguinte edición de Conciencia, que non sei cando será, pero que se irá avisando no ano que ven. Moitas grazas por todos por aí.